Que nos diría Eric Fromm que fai falta para que non avance un réxime totalitario? Diríanos que ese problema pode ser resolto definitivamente por la victoria en todos los países de una verdad fundamental, que los principios éticos están por encima de la existencia de la nación. Os principios éticos, límites morais, hai moitas formas de falar disto, que veño falando eu, é unha cousa que sempre me fixo pensar, non? Sempre me cuestiono como persoas que dis, ostra, poderían loitar, non? Poderían facer por un mundo mellor, deciden non facelo ou deciden aliarse co poder. Co que está na moda, podemos chamarlle de moitas formas, o que está na moda e se promociona moito, normalmente interesa ao sistema, interesa ao poder. Eu lembro, cando se puxo de moda, estaba na moda, facer plans de pensións. Eu traballaba con produtos financeiros, a min non me gustaba un produto que recomendaba a banca e o goberno. Non me gustaba nada. Creo que hai que asumir que os gobernos e os grandes lobbies non é que sexan o inimigo, mais si hai que revisar sempre todo aquilo que recomendan, non? Toda esa propaganda. Levo desde o 2022 repasando a Fromm, estiven nas últimas semanas lendo sobre totalitarismo, porque hai moitas cousas que vexo na sociedade que me levan aí, non? Máis aló do que di a xente, é que agora a ultradereita. É que a min, iso que hoxe se fala tanto da ultradereita, paréceme outra cortina de fume que nós mesmos nos poñemos, non? Mirar ao pasado e non traelo ao presente e recolocalo. Onte publiquei estes reels, non? Onde falo da instrumentalización do sentimento galeguista, do nacionalismo galego. Hai xa un par de meses falei do perigo que teñen os nacionalismos se nos falta eses principios éticos. Alguén me fixo un comentario un pouco desagradable e di, estás dicindo que... Si, estou dicindo que os nacionalismos son un perigo cando a nación importa máis que os teus principios éticos. Fun repasando todo isto. Que nos diría Fromm de por que e quen apoia e permite avanzar calquer movemento totalitarista absurdo e perxudicial para a poboación? Diría el que na Alemaña foron moi importantes as capas superiores da burguesía e a nobreza, si? Definiría el a estas capas así, pero eu pensei, cales son hoxe a burguesía e a nobreza? Hoxe, máis ca o feito, na miña xeración podémolo ver, de que ti pertenceses a unha familia, dame igual, nobre, burguesa, fidalga, chámalle o que queiras, creo que o que se instaurou moito foi un clasismo académico. Académico, como o sistema é capitalista e nos medimos polo posto de traballo, a veces máis polo prestixio que este ten ca polo que reporta economicamente. Creo que aquelas persoas que teñen ese recoñecemento polos seus títulos académicos, polo capital simbólico en sí,
máis ca polo capital económico, poderían, ou para min son, esas capas superiores da burguesía e da nobreza. Hai certos rasgos que poden considerarse característicos desa clase a lo largo de toda a súa historia. Su amor al fuerte, su odio al débil, su mezquindad, su hostilidad, su avaricia, no solo con respecto al dinero, sino también a los sentimientos y sobre todo su ascetismo. Su concepción de la vida era estrecha. Toda su vida estaba fundada en el principio de la escasez, tanto desde el punto de vista económico como el psicológico. ¿Qué pasa cando estas crisis económicas nos atacan, non? Que pasa con esas capas máis altas, non? Esa nobreza ou hoxe ese ser académicamente superior, laboralmente superior, que teñen vergonza de recoñecer como lles afecta. Hoxe falamos moito dos problemas de aluguer e de vivenda, e eu, que non pago aluguer nin hipoteca, pregúntome como persoas que ganan 1000 euros máis que a min, nun traballo con moito máis status, pero teñen que pagar un aluguer, viven a frustración de que ese status non se resolve en tanto a súa vida, en tanto a calidade de vida, en tanto a súa capacidade económica real. Mas como non poden, non queren facer esa loita que sería obreira, porque non se consideran clase traballadora, e viven con esa frustración. E como isto os pon en liña co poder, ca esperanza de conservar ese status que non se está resolvendo socialmente, de verdade. En Alemaña podía falarnos fron da autoridade da monarquía, que daba esa seguridade e orgullo narcisista, nomea el. Diría, el individuo experimentaba el sentimiento de pertenecer a un sistema social y cultural estable en el que poseía un lugar bien definido. E isto, respecto do galeguismo, que comentaba nos reels anteriores, é así. É totalmente así. Ao punto que en Galicia permitiuse esta aldraxe do noso, desde un punto, ademais, narcisista, de conservar o status. E eu quixen sinalar isto. Eses principios éticos, a min, o que non encontrei o autor aínda, que explique por que hai persoas como a min que nos moven de tal forma. Porque a min móvenme. Móvenme e plantanme ao chan. Nos últimos anos ameazáronme. Quedei excluída, esa exclusión simbólica. Negáronme persoas moi achegadas a min. Nomeáronme ou non me nomearon, que é outro tipo de violencia simbólica. E aínda con todo, os meus principios éticos están por riba desas persoas, por riba dese sentimento de pertenza, e dicía onte en X, se mañá me tivese que exiliar, porque a miña vida correse perigo por dicir todas as cousas que dixen, faría a maleta e marcharía. E se non poidese marchar, e me enfrontase directamente a que me maten, prefiro morrer. E non sei que é o que move a unha persoa a ser así. Non podo explicar que é o que me move a ser así. Só podo nomear principios éticos, límites morais,
E a sensación de que eu importo máis ca nación e ca todo. E cando onte falo de educación, e sinalo ao profesorado, á CIGA Ensino, e a todo iso que se move, vólvome cuestionar cando se nos di ás familias que nos fagamos cargo de educar, vólvome cuestionar como de difícil é para unha persoa como a min, cuns principios éticos asentados, con uns límites morais definidos, educar e transmitir isto como nais, nunha sociedade que aínda vai, precisamente, contra as persoas que temos principios éticos.